Ningún animal foi ferido para facer esta curtametraxe. Eso habería que matizalo.